Co Maratón en directo achegámonos agora sí moi interesantemente ao Ecuador do Maratón. eh, para este episodio titulado Estudos Galegos no Mundo, contamos como conductor do episodio a Facundo Reina Muniain. Ele é un sociolingüista argentino de orixe galega e vasca por parte materna. Estudou letras na Universidade de Bos Aires para posteriormente licenciarse en Filoloxía Hispánica na Universidade de Santiago de Compostela. Doutorouse na Universidade de Bremen, en Alemanha, cunha tese de particular interese para o maratón, lingua e identidade no contexto da diáspora, a lingua galega en Bos Aires. Actualmente traballa na Universidade de Kiel e Flensburgo como docente de lingüística, lingua galega e castelán. Facundo, os estudos galegos son a maneira que ten Galicia de entrar nas universidades de todo o mundo. Unha maravilla contar contigo neste episodio. Así que adiante con él e moitas grazas ás persoas participantes. Hola, hola, buenos días Daniel, buenos días a todos. O agradecido son eu por contares conmigo máis unha vez na maratón de galeguidade. Primeiro que nada teño que agradecer aos investigadores que toman parte deste panel que moi amablemente aceptaron o convite para que nos discutamos sobre posibles horizontes e perspectivas para os estudos galegos no mundo dende unha perspectiva interdisciplinar. Paso a presentar en primer termo a Elin Griffin-Jones, que ven de Gales, do país de Gales. Elin é catedrática da Universidade de Gales e directora do Centro de Estudos Avanzados Galeses e Célticos, sede de investigación onde traballan 25 investigadores, unha dúcia de doutorandos. Comenzou a súa carreira como investigadora da rede Mercator, especializándose nas linguas minorizadas de Europa, nas políticas lingüísticas, os medios de comunicación. Nesta época empezou a aprender euskera e catalán e fixo clases de galego coa súa colega Elisa Fernández Rey, hoxe directora do Instituto da Lingua Galega. Dende o ano 2022 é presidente de ELEM, que é unha rede para a igualdade das linguas europeas, onde están representadas 175 organizacións de 50 comunidades lingüísticas e 25 países. É autora de numerosos informes, estudios, traballos sobre linguas minorizadas, experta do Consello Europeo para o Comité Antidiscriminación, Diversidade e Inclusión e directora do Proxecto BRO, Estudo Sociolingüístico Multimodal das Comunidades Galego-Falantes Contemporáneas, co-investigadora de 3 universidades e 8 organizaciones locais. Foi presidente da Conferencia Internacional de Linguas Minoritarias que celebrouse en Camarten, no país de Gales, hai 2 anos, se non me equivoco, e dende o ano 2025 presidente da Comisión de Comunidades Galesofalantes, que é unha comisión independiente establecida por goberno de Gales para investigación e uso social do galés en comunidades de porcentaxes inferior ao 40% de falantes como lingua primeira. Pero sobre todo, tenho que decir que Elin é unha amiga nosa, é amiga do galego, é amiga de Galicia xa há moitos anos. Elin, quería preguntarte, seguindo o roteiro que levamos andado nesta xornada, como ves ti que dende aos estudos galegos poderíamos aportar as maneiras, os modos, os xeitos de relacionamento entre a Galicia exterior e a Galicia territorial? Mm. Moitas grazas por a oportunidade de participar na maratón da galeguidade. É, para mí é sempre
è una cosa che non fai molto na minha vida nesta época, é falar em galego. Então, desculpa, a minha falta de prática de falar em galego. Pero para mim, además, bueno, o primero que quero decir é que para mim aprender o galego foi um passo formativo muito importante na minha vida. Ademais de aprender galês, a minha língua materna, desde pequena, também aprendi euskaro e catalão e algo de irlandês também, quando tinha 20, 22, 23 anos, assim. Assim que, em total, eu falo, pero já veis como falo em galego, pero falo umas cinco línguas minorizadas, e cada una de las em, aporta o achega diferentes perspectivas sobre a sociolingüística en geral, pero también a política lingüística o compromiso lingüístico, os movimentos sociais, o activismo necessário para o futuro destas línguas. A relación entre os estudios galegos o irlandesos o galesos al exterior do país, e a relação co territorial no nosso centro é muito importante para o futuro das línguas célticas ou celtas. E necesitamos perseguir com essas com os enlaces que fazemos entre pessoas, entre investigadores, entre activistas e também entre as instituições e as colectivas. No nosso caso, pensamos sempre em a importância de Gales como território, e dentro de Gales pensamos também na importância de todas as zonas de Gales, porque nesta época vivimos en una emigración dende as zonas onde mais fala a língua, em, hacia as zonas onde o porcentaje de falantes es menor. Vivimos en una época de emigración interna hacia o capital. Vivimos en momentos onde é muito importante ver como podemos seguir com a economia ou as possibilidades de vivir nas zonas rurais de Gales. Então, para nosotros, isto tamén é una importancia ver como funciona hoxe a emigración. Sabemos que no caso da Galiza, por exemplo, a emigración é un fenómeno moito importante na historia de Galicia. Entón, pensamos sempre na población que fala en galés fora de Gales, pero tamén estamos centrándonos moito en la dinámica entre as zonas de Gales e como podemos seguir con unas vidas y una economía rural onde podemos utilizar
os estudios en lengua galesa. Por ejemplo, o nuestro centro se sitúa en un povo de 20.000 habitantes. Y ahí también tenemos a Biblioteca Nacional de Gales. Entonces, es un tema muy importante para nos, a dinámica entre el exterior y el interior o interior. Gracias, Ellen. Me quedome con bueno, todo lo que dijiste fue muy importante, creo, pero quedome con una idea que luego podemos retomar para discutir con los colegas, que ti puñas o ejemplo do centro no que traballas en Gales e a importancia da variedade e a diversidade da lingua galesa no rural en relación coa súa diáspora. Eu penso que hai puntos en común coa situación do galego. Algo se falou xa nesta xornada, noutros panéis, falando concretamente de localidades pequenas na costa galega que teñen unha migración moi forte a cidades globales como Nova York, como as dinámicas lingüísticas resultan tan interesantes. De algún xeito o resumiría o que te dices con dos conceptos que igual Xaquín Marta poden dirnos como ven eles de localidade e globalidade, esa tensión entre eses dous termos. É correcto o que digo. Perfecto. Pois entón deixamos aí, dou paso aos compañeros e logo voltamos sobre estas cuestións. Moitas grazas por as reflexións. Paso a presentar a Shaquim, quen estivo con nós xa o ano pasado, é un investigador galego residente en Copenhague, formado como sociólogo, que fixo a súa primeira parte da súa carreira no ámbito da consultoría en Galicia. Entre outras cousas, traballou no ámbito empresarial, eh, e falando da importancia das sinerxias entre a actividade laboral e a carreira e o feito de ser falante nativo, falante de primeira lingua de galego. El é un galego falante. No ano 2009 decidiu emigrar a Polonia, onde formou unha familia coa súa parella que é original de Polonia, e agora mesmo é docente da Universidade de Varsovia tamén. Ten un currículum extensísimo. Eu quero remarcar, sobre todo, que Xaquín foi bolseiro da, do programa Marie Curie, e que traballa en colaboración coa Facultade de Linguas, na que organizou un evento sobre a lingua galega, e ten entre os seus intereses facer máis presente en Dinamarca o rol que ten Galicia, a cultura galega, difundir a cultura de Galicia no norte de Europa. Xaquín, eu temo que presenteite moito peor da forma que te presentamos o ano pasado, pero é tamén porque nos conocemos máis, entón eu quedome con as cousas que máis me admiro, pero igual podes recoller ti parte da túa investigación, de que temos falado muitísimo, que ten que ver justamente con as interaccións entre economía, industria, xeografía e cultura en Galicia, e Galicia como parte de Europa. Pero aparte disto, quería, como dicíamos nós ao principio, a idea deste panel era ter unha chega multidisciplinar. Quería recoller a mesma pregunta que fixen a Elin, teniendo en conta a túa investigación e o traballo que te feito para a difusión de Galicia
nos ámbitos nos que resides e traballas, que son Polonia e Dinamarca, como crees ti que como investigadores podemos aportar a mellorar ou potenciar ou desenvolver o relacionamiento entre a Galicia territorial e a Galicia exterior, da que ti tamén formas parte? Moi ben. Bueno, primeiro de nada, moitas grazas Facundo e Daniel pola invitación e tamén aproveitar para darche os parabéns pola recén paternidade. Ben, como ben dis, eu chego ao campo dos estudos galegos desde unha disciplina que é menos habitual, non? Como é as ciencias sociais, a socioloxía, a xeografía, non? O que eu fago é un poquinho unha mestura de socioloxía, xeografía e mesmo un poquinho de económicas. Entón, nese sentido, digamos que a miña labor en concreto céntrase moito no que se coñece como a socioloxía do medio ambiente, non? Onde analizamos a traxectoria socioambiental de determinados territorios, como a xente ten que lidiar con determinados industrias extractivas, os conflictos ambientais que xurden, como a xente representa esos conflictos, como se van configurando os imaginarios sociais do que é o territorio, as comunidades que o habitan, etc, etc, non? Un poquinho facendo énfasis na necesidade dunha xustiza ambiental en contextos como o actual, non? De antropoceno, non? A esos conflictos entre o extractivismo e o dereito das comunidades a rexir a súa a gobernanza. E, nese sentido, bueno, tamén traballei un pouco na definición do que significa unha comunidade, non? E iso que iso enlaza un pouco coa pregunta que guía o debate. Un dos meus artigos precisamente tratar de como se define hoxe en día unha comunidade. Antigamente unha comunidade entendíase por un espazo onde se comparte un lugar de residencia, a aldea, non? A aldea é onde todos se coñecen, lugares pequenos, moi cohesionado socialmente, onde hai unha serie de institucións, pois o seu alcalde, os líderes, e demais, unhos roles moi definidos. Chega a globalización, obviamente, comezan os procesos migratorios en ambas direccións, emigración e inmigración, vanse desconfigurando todas esas estruturas que daban cohesión. Entón, é posible todavía falar de comunidades nun sentido espacial, territorial, e eu acho que sí, no sentido de que ao mellor esas comunidades tamén a nivel académico configúranse o que comparten en común pode ser precisamente unha relación co espazo, aínda que non necesariamente teñamos que residir en Galicia pero sí compartir ese apego por diferentes motivos. Non pode ser porque resido en Galicia, pode ser porque o meu interese de estudo está en Galiza. Entón, aí, alrededor desos conceptos, eu creo que se pode construir un concepto de galeguidade novo, non? Mesmo cando non é galego, pero ten un apego coa lingua, co espazo ou cos intereses de estudo. Arredor diso, eu penso que se pode construir unha comunidade que combine esa conexión co territorio, digamos, conciliando tamén con aspectos da globalización, non? Que sempre se fala de globalización como unha forza desintegradora das comunidades e tal e cual. Efectivamente, como decía Facundo, hai un conflito moitas veces entre localidade e globalidade que eu penso que se pode conciliar perfectamente, non? E despois un tema que falamos ano pasado, e que eu penso que a galeguidade, especialmente para a xente como a mí que vimos das ciencias sociais, leválo máis alá de compartir unha lingua minorizada, non? Un aspecto que nos une con Gales e con outros moitos territorios con unha lingua, tamén son aspectos xeográficos, non? No sentido de, por exemplo, a Galicia é un territorio con unha lingua minorizada, pero tamén é un territorio periferializado, no sentido de que é unha nación sen Estado, que ten unha trayectoria en común con outras rexións xeográficas de moitos outros países, que sempre tivo unha posición de rexión dominada, nación sen Estado, non? Que iso fai que a súa trayectoria, digamos, que comparta moitas cousas con outras moitas zonas do mundo,
que é moi interesante comparar, non? Desde un punto de vista xeográfico, económico, sociolóxico, e de feito, Facundo, lembras que intentamos mesmo facer unha proposta de investigación para intentar entender cales son as características socioeconómicas das rexións con linguas minorizadas, pero tamén periferializadas. Entón, Ujú. aí ábrese unha liña de investigación que podería dar lugar a proxectos super interesantes, non? De compararnos con outras partes do mundo, tratar de establecer ligazóns super interesantes en termos puramente académicos. E, bueno, de primeiras é o que se me vai ocorrindo. Despois poden xurdir outros temas, vamos falando. Grazas Claro. aos outros tamén por estar aquí hoxe. Mil gracias. Sí, claro que lembro. Temos Sí, sendo o tema, temos que falar diso. Igual o IGADI pode ser o ámbito no que podemos comenzar a traballar, pero xa van xurdendo cousas que me parecen claro, pensamos lá cando traballamos na organización do panel, pero bueno, que son claras, ¿no? Situacións que se repiten na periferia de Europa, tanto en Gales, Ujú. como decías ti, en Gales como en Galicia, pero tamén en Irlanda e tamén en Bretaña e en Exacto. outras partes de Europa. E sí, penso tamén que hai experiencias que podrían trasvasarse de Gales a Galicia, de Galicia a Irlanda de seguir traballando aproveitando o ámbito europeo, ¿no? Pero dando paso y presentando a terceira participante deste panel, a Marta Carvalho Silveira, compre tamén facer ficape en dúas perspectivas, dous horizontes que ten a realidade e que penso que podemos eh, ter en conta neste panel como é a perspectiva da lusofonía e da perspectiva americana da Galicia exterior. Entón, sin máis, paso a presentar a profesora Carvalho Silveira, que é brasileira, graduada en Historia pola Universidade Federal do Río de Janeiro, eh, donde se desempeña como docente. E a profesora Carvalho Silveira eh, ademais profesora xunta de Historia Medieval da Universidade do Estado do Río de Janeiro, como dicía, vinculado ao programa de posgrado de Historia, profesora aposentada da Secretaría Municipal de Educación de Río de Janeiro, polo que ten experiencia non solamente na educación universitaria, e o seu foco de investigación, as súas pesquisas están relacionadas coas monarquías ibéricas, principalmente de Castela e Portugal, e eu sei que ela ten un coñecemento moi profundo da historia e da literatura de Galicia, que supoño o modo, o xeito polo que ela chegou aos estudos galegos. Como dicía dende o principio e fago ficape, a idea deste panel é ter un aporte multidisciplinar e o contacto coa profesora Carvalho Silveira témolo a través da Asociación Internacional de Estudos Galegos. Daqui ainda non falamos, pero a idea é que durante a conversa de hoxe podamos debater un pouco sobre as sinerxias con diferentes institucións e foros nos que a investigación podría aportar a esta relación entre a Galicia territorial e a Galicia exterior. Profesora Carvalho Silveira, deixo que vostede nos comparta as súas ideas e como pensa que nós, como investigadores interesados nos estudos galegos ou estudos sobre Galicia ou vencelados vinculados con Galicia, podemos aportar a esta relación. Primeiro, é um prazer estar aqui participando. Eu sou novata, né, na jornada, então eu agradeço ao Facundo pelo convite, né?
Eu trago o olhar de uma brasileira medievalista do outro lado do Atlântico. Então, é um olhar bastante diferente, né? A importância do trabalho que é feito pelos estudos galegos de uma maneira geral é bastante considerável para o trabalho que nós fazemos pensando história medieval no Brasil. É claro que a gente pensa a partir de uma perspectiva um tanto diferente daquela que é uma perspectiva clássica europeia, né? Nós pensamos a partir do olhar de países que tiveram uma relação de colonização com a Europa, né? Então, temos uma visão, de um lado, crítica em relação a alguns elementos, mas, por outro lado, conciliatória, no sentido de entender que nós temos uma herança, né, uma herança portuguesa, uma herança ibérica, né, que faz parte da nossa Constituição, que faz parte da nossa história. Então, eu acho que os estudos galegos eles têm tido uma importância muito grande no Brasil também, e aí não tem como não destacar o trabalho da professora Maria do Amparo Maleval, né, que foi uma das fundadoras dos estudos galegos no Brasil, fundou, né, na Universidade Federal Fluminense, no EG, né, o Núcleo de Estudos Galegos, fundou o PROEG, né, que é o Programa de Estudos Galegos, que funciona na UERJ, onde eu sou professora, né, mas ligada ao Instituto de Letras. Eu trabalho no Departamento de História, mas tenho com os pesquisadores do núcleo do PROEG, né, uma relação bastante próxima de trabalho. Inclusive, né, os estudos da professora Malival, toda a produção acadêmica que ela nos deixou, monografias, dissertações, teses de doutorado, tudo isso foram muito importantes para que nós chegássemos, como medievalistas, ao estudo de determinados textos que não circulariam fora, não circulariam no Brasil, de uma maneira geral. Então, ela popularizou esse tipo de estudo, né? Eu, como pesquisadora, trabalho especificamente com a história política, mais detidamente com as monarquias, né? As formações monárquicas. E nos meus trabalhos eu preciso muito utilizar, né? Me utilizar dessas fontes, dessas documentações, dessas produções que são feitas em cima das documentações medievais, né, das fontes históricas medievais. Então, qualquer esforço no sentido de popularizar, né, academicamente, e difundir qualquer trabalho relativo aos estudos galegos, às fontes primárias, às documentações, às produções acadêmicas, são sempre muito úteis para nós, né? Então, acho que, de certa forma, nós estamos compartilhando aqui nesse evento a possibilidade de formar e de manter, né, caminhos abertos de pesquisa, que é o que nos interessa, para manter efetivamente a história da Galícia, né, e da língua galega e a pujança da língua galega, de fato, viva ainda, né? Até porque o Brasil é um país que é um país continente. Nós temos uma formação muito eclética em termos étnicos, né? Nós temos migrações, imigrantes de várias regiões do país. Temos aqui uma comunidade galega muito ativa, que mantém e procura manter os seus costumes, as suas tradições. Então, eu acredito que é, há uma sobrevivência e há grandes caminhos de ampliação dos estudos desse circuito, né, acadêmico entre os estudos galegos feitos na Europa e aqueles que são feitos no Brasil, né? Que são feitos, sim, a partir de uma perspectiva um tanto diferente, mas que, de certa forma, mantém, né, a nossa relação com a história ibérica. Quando o Facundo me apresentou, ele disse, olha, a professora, ela tem uma visão tanto da escola fundamental, né, da qual eu me aposentei há pouco tempo, que seria o que a gente chamaria aqui do sexto ao nono ano, são os adolescentes lá do ensino fundamental, ensinando história,
quanto professora do ensino superior. E aí eu digo sobre a importância que a gente tem de manter os estudos ibéricos vivos, né? Tanto no processo de formação dos docentes que atuam no ensino, que vão funcionar como professores, como pesquisadores, né, da história ibérica e, consequentemente, dos estudos, né, utilizando-se fontes documentais da Galícia, enfim, quanto dos docentes que vão atuar no ensino fundamental, né, Uhum. porque o ensino da história ibérica ela é muito importante para a formação mesmo do senso de cidadania, né, do brasileiro, do cidadão brasileiro. Uhum. Então, eu louvo qualquer iniciativa que envolva essa ampliação dessas parcerias para manter esse campo de estudo aberto. Entendo. Eh, Marta, comentaba, bueno, como siempre, todo lo que comenta tiene relevancia grande, pero quédome con dos o tres líneas que pienso que ainda en los pocos minutos que nos quedan podemos discutir. Y bueno, aportar algo. Que coinciden co que falaban tanto Elin como Joaquín. Vostè falaba da, bueno, primeiro, o feito, entendo eu, que estudando, traballando nos estudos galegos, chega aos estudos dunha lingua, unha cultura, en contextos de estudos coloniais, a historia medieval como una parte importantísima de la historia de Galicia y como estos estudios tienen parte complementaria eh, eh, importante para otras latitudes, como puede ser a brasileira, ¿no? Entonces, intercambio entre un ámbito europeo y un ámbito brasileiro, a través de los estudos galegos, interesantemente, como excusa por los estudos galegos, a literatura medieval pode ser interesante. Pero eu quería recolher do que estaba a falar para que discutamos e retomando un pouco a primeira idea que tomei de Elin e que logo Xaquín penso que colheu de algún xeito, a idea entre as sinerxias entre diferentes ámbitos. O académico, vostede falaba da comunidade galega presente localmente, ¿no? Eh, E falaba de institucións e hemos, xa na presentación de Ellen, falei do seu rol en Ellen e en outros foros que teñen que ver con culturas e linguas minoritarias. Eh, non sei que pensades vos, se ten sentido ter presente nos estudos galegos non solamente un enfoque máis multidisciplinar, senón tamén eh, as implicacións xeográficas, políticas e sociais que teñen os estudos galegos e as ensinanzas que poden dar a nós e a relación entre, bueno, hoxe tocanos a relación entre a Galicia exterior e interior, pero penso tamén que as condicións de producción pola que temos unha diáspora tan grande teñen que ver coas condicións económicas, sociais, históricas e políticas de Galicia. Si Galicia no tuviera pasado por las cuestiones históricas que hubiese destraballado, no teríamos la situación lingüística o de migración que tenemos hoy, penso eu. Pero me interesa preguntar a Elin y Jacqueline y luego a Marta también, ¿qué pensades de esto como reflexión? Y luego para rematar, si podés combinar esta pregunta con una inquietud que tengo que comenté al principio, cuando estamos antes de comenzar el panel, ¿qué foros pensades que podemos desenvolver o aproveitar, aparte dos foros que ya conocemos, a Asociación Internacional de Estudos Galegos, ELEM, programas académicos, a relación con comunidad, pero sería posible pensar en foros digitais o outro tipo de espaços onde podamos reflectir sobre a galeguidade e a identidade galega? Elin, Shakin?
Sim, muitas graças. Vai muitas perguntas ali, Facundo, que sempre pensas em muitas coisas. Sim, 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 muito interessante. Eu creio que quando falamos nós aqui dos pode ser os desafios que temos para definir o que são os estudos célticos ou os estudos galeses hoje, ou também os estudos galegos. Nosotros enfocamos muito no contexto galés e céltico sobre a literatura medieval, os textos xurídicos medievais, o celtismo, desarrollo do celtismo, a xeografía, os santos e todo isto. Isto son estudos importantes no contexto galés, no contexto céltico, e tamén son estudos em, que son importantes no contexto inglés británico e sobre todo no mundo universitario dominado pola lingua inglesa, non? Entón, cando estudiamos estos estudos, hay financiamento para facer estos estudos, onde non hai tanto inversión nos estudos galeses e no contemporáneo. E para facer proyectos serios, proyectos grandes entre, como facemos nos neste momento, sobre la sociolingüística contemporánea da lingua galesa, para facer estos proyectos que son moito importantes para o futuro da lingua galega, da lingua galesa. As universidades ou os consellos de investigación del Reino Unido no tienen tanto interés nesto, porque está fora do centro do poder. Noso caso, a sociolingüística contemporánea da lingua galesa, pero o Reino Unido non. Vivimos nunha periferia total neste contexto. Entón, para facer proyectos serios neste nivel, temos que facer proyectos tamén a nivel europeo. Sabemos como vivir como periferia. Entón, eu creo que vivindo esta dinámica de poder entre periferia y centro de poder, nosotros vivimos na periferia. Entón, eu creo que é moito importante facer os enlaces tanto como académicos, investigadores e investigadoras e activistas, a xente comprometida no activismo, no? Entre o noso país e o noso contexto e outras linguas minorizadas de Europa. Entón, eu veo as redes como Ellen, que son moito importantes para xuntar a xente de investigadores ou analistas e activistas. Entón, Disculpade, sí, disculpade, pídovos un exercicio de síntese, sei que son temas densos e de moita profundidade, mas precisamos un exercicio de síntese porque senón vaise nos o maratón das manos. perdón, yo remato neste momento. Paso parábola. Vale, pois recollo de todos estos, pero
Elin, que a idea entendémosla ben, Xaquín, quedamos, non sei se ti podes recoller a partir onde dixo o que dixo Elin sobre o feito de estar na periferia e as sinerxias que podemos establecer Sí, con outras comunidades como a nosa, a galega, en foros, bueno, falamos do Asociación Internacional de Estudos Galegos, de Ellen, e sobre todo a importancia da financiación europea para proxectos de impacto grande. sí. Penso que recentemente o tema do celtismo na Galiza penso que tivo un pulo recente, non? Que houve con unhas visións moi críticas se Galiza debe ser incluída dentro da comunidade celta internacional, con unha serie de arqueólogos de forma un tanto anónima, bueno, houve unha serie de páxinas nas redes sociais desacreditando a idea de que Galicia é celta ou non. Non quero entrar neso, pero porque eu penso que a relación que poda ter Galiza co arco atlántico debería trascender de aspectos puramente arqueolóxicos, non? Se os galegos somos de orixe celta ou non, non debería ser un obstáculo para que Galicia intente construir unha ligazón, non? Co que sería o arco atlántico en termos de proxectos, porque unha vez discutía eu que alguén que era crítico, non? Con esa idea da Europa Atlántica, celta e demais, que decía o único que comparte en común Galiza Gales ou Irlanda é a climatoloxía. E decía, eu dixen, e pareceche pouco, porque, señores, o sea, a climatoloxía realmente só falar do clima é un aspecto que nos une profundamente, porque iso ao final define moitos comportamentos diarios e iso habría que engadir tamén a aspectos xeográficos, quero dicir que hai moitísimos motivos para realmente reclamar que exista unha rexión europea, rexión atlántica, na que se podan plantexar proxectos serios a longo prazo con colaboracións entre universidades de Escocia, de Gales, de Irlanda, de Galiza, de Asturias, no que que se estuden, desde o meu punto de vista, como esas xeografías moldean a noso carácter, a nosa forma de habitar o territorio, a nosa economía, aspectos lingüísticos, obviamente. Entón, eu penso que aí hai eu penso que hai moito camiño que percorrer. E tamén xa para ligar co tema que comentabas antes, os estudos coloniais, e que tamén que liga un pouco co tema os estudos en Brasil, en Latinoamérica. Eu penso que Galicia tamén ten un oco grande nos estudos coloniais, no sentido de, a pesar de sermos parte do que sería o norte global, a nosa condición de nación sen Estado fai que moitos conceptos que normalmente se utilizan para entender as relacións entre o norte e o sur tamén se podan aplicar a Galiza ou a Gales ou nese sentido hai moitos marcos teóricos que se poden compartir entre os estudosos de Brasil ou de Colombia co que facemos nas rexións periféricas de Europa. Coincido, penso totalmente na mesma línea. Marta, ti pensas que temos que podemos tirar do Brasil, por exemplo, para dar unha volta ao enfoque que teñen os estudos galegos agora mesmo? Digo, isto que di Xaquín de pensar Galicia dende outra perspectiva, diferente a, non quero dicir mirarse a se mesmo todo o tempo, pero esa mirada brasileira, multicultural, diversa, ti ves que por aí, de feito, a próxima edición do Congreso da Asociación Internacional de Estudos Galegos vai ter lugar no Brasil. Olha que maravilha! E estaremos juntos, com certeza. Eu acho que os estudos galegos eles são importantíssimos para a gente até desconstruir um pouco a ideia que a gente tem de história ibérica no Brasil, que também é uma história um tanto formatada a partir do que a gente poderia chamar de uma visão clássica das monarquias ibéricas, né? Então, eu acho que os estudos galegos eles podem abrir possibilidade da gente repensar boa parte daquilo que a gente já tem produzido nos últimos anos sobre história ibérica, que ainda é muito pouco no Brasil,
porque a história ibérica, sobretudo a medieval no Brasil, ela não é tão largamente visitada pelos medievalistas brasileiros, como eu acho que, de certa forma, deveria. Eu tenho notícias de, por exemplo, uma das integrantes do PROEG fazer um trabalho sobre ensino de história da língua galega com alunos no ensino fundamental, de uma escola pública no Rio de Janeiro. Eu não me recordo agora o nome da profissional, mas eu tenho contato dela caso vocês queiram conversar com ela. Ela é uma pessoa bastante interessante e bastante conhecedora dos estudos galegos, até porque ela está fazendo doutorado nesse campo, né? Por outro lado, eu tenho trabalhado com os meus alunos na UERJ e também no ensino fundamental o uso de fontes ibéricas em sala de aula, né? E uma das fontes que eu utilizo nas minhas pesquisas e também em sala de aula com os alunos são as cantigas de Santa Maria, né? Que Uhum, são, né, uma pérola, né, de produção documental, literária, musical, uhum, iconográfica, uhum, medieval. Essas fontes já são um palco imenso. É, também estou na periferia, né? O Brasil é uma periferia dentro de um processo mundial. Também não temos grandes recursos financeiros. As universidades brasileiras vivem, né, enfrentando uma série de dificuldades ao longo do tempo, né? Então, o financiamento é uma coisa que para a gente é um tanto difícil de conseguir, mas digo em meu nome e em nome da UERJ, né, do Programa de Pós-Graduação de História da UERJ, que estamos abertos a estreitar esses laços de pesquisa e uma proposta que eu acho que você, Facundo, já começou, né? Acho que você já deu o pontapé inicial, seria a construção de um fórum permanente, né? Um fórum digital permanente, para nós estudarmos de uma maneira mais aprofundada os estudos galegos, as possibilidades de pesquisas, aí, a partir de uma perspectiva interdisciplinar, né? uhum, É, uhum. o- Combinando aí os linguistas, os historiadores e todos mais, no sentido de difundir cada vez mais os estudos galegos no Brasil e fora do Brasil, né? Afinal de contas, nós, de certa forma, partilhamos o olhar periférico, né? Uhum. Muito obrigado, Marta. Gracias por sintetizar también parte de las ideas que estuvimos discutiendo. Eu quedo-me con y construir pontes para eh, divulgar. Esto es algo que pienso que mencionaron vos todos los tres, divulgar a língua e a cultura de Galicia, tanto nos ámbitos de trabajo como en estas posibles sinergias y redes de trabajo, ¿no? Pensando cómo podemos difundir bien a identidade galega, a língua galega, a forma de ser dos galegos no mundo, no ámbito dos estudos universitarios y da investigación. Su última anécdota, por decirlo de algún jeito, en referencia ao que está comentando Marta, y penso algo, en eco do que dixo Elin y Jack. Nós agora no norte de Alemania estamos acolhiendo una mostra sobre Alfonso el Sabio, que es una cuestión totalmente medievalista. Alfonso el Sabio como rei de Galicia y a su obra en galego. Una mostra do Consello de Cultura Galega está a percorrer universidades do norte de Alemania, pero o enfoque que nos pensamos a hora de acolher esta mostra é actualizala
que non caer que sexa solamente o estudo de algo que está estático e morto e que non ten sentido ni efecto na realidade ni actualidade. E, de algún xeito, conectalo coa realidade actual de Galicia. E uno dos xeitos, penso, xa o comentamos todos, é salientar, chamar a atención sobre as condicións de produción da cultura galega, porque a cultura galega é unha cultura minoritaria e minorizada, facer todo o que nos podamos para normalizala. Pois da miña banda agradezo a vos os tres a vosa xenerosidade para estar hoxe no panel e pensar xuntos ideas e facer este breve brainstorming. Quedamos curtos de tempo, como sempre, pero penso, comentaba Ellen, penso que é unha boa señal porque temos varias ideas e ao final do maratón vamos a ter un reporte e eu tomo a responsabilidade de estar en contacto con vos tres para al menos alguna de estas iniciativas, ideas que temos, tanto no ámbito europeo como as conexións con América, darle eco e espazo no marco do Instituto Galego de Información, o IGADI. Moitísimas gracias e paso o turno a IGADI Televisión Estudos Centrais. Obrigado, Facundo. Os estudos galegos é a maneira que ten Galicia de entrar nas universidades de todo o mundo. A Asociación Internacional de Estudos Galegos cumpriu 40 anos e é un exemplo perfecto de como poñer en valor e coordinarse mellor para ter máis impactos. E, de feito, agora temos un vídeo saúdo de Alberto Paz Félix desde o Centro de Estudos Galegos do Miño que querían se unir a este maratón. Diego, pincha aí o vídeo saúdo. Bon día a todos e todas. Desde o Centro de Estudos Galegos da Universidade do Miño queremos dar os nosos cumprimentos neste Día da Galiza 25 de xullo. O noso Centro de Estudos Galegos naceu en 1997, fruto dunha colaboración entre a Xunta de Galicia e a Universidade do Miño, sendo vicerreitor naquela altura o profesor Vítor Aguirre Silva. Localizados na cidade de Braga, temos o obxectivo de promover a lingua e cultura galegas no norte de Portugal, o cal temos realizado a través de varias cadeiras de licenciatura, de eventos socioculturais como o Festival Cultural Converxencias Portugal-Galiza, que se celebra entre os meses de febreiro e marzo en Braga e en varias cidades galegas, e até de un programa de radio, o Galiza máis perto, que é emitido na Radio Universitaria do Miño. Nesta actividade non temos estado sós, afortunadamente, xa que conseguimos formar rede cos demais centros de estudos galegos en Portugal, situados na Universidade Nova de Lisboa e na Universidade do Algarve. Xuntos temos publicado a obra Galiza en Nós, con varios traballos sobre a Galiza realizados por autores situados en Portugal, como tamén temos organizado o 14º Congreso Internacional da Asociación Internacional de Estudos Galegos en 2024. E, finalmente, organizamos neste ano o Coloquio Internacional Cruzamentos Galiza-Portugal, Redes Migratorias e Culturais, que tivo lugar na cidade de Lisboa. Para alén das nosas parcerías académicas, tamén temos desenvolvido contactos e relacións a nivel local, o máis destacado realizado co grupo Canto daqui para a coorganización do Festival Converxencias, xa mencionado, e tamén o Castro Galaico Festival de Nogueiró. Para finalizar, queríamos agradecer o convite do IGADI nesta segunda edición da Maratona